Bon día, persoal. Este é o meu primeiro vídeo neste canal de YouTube. Xa moito tempo que tiña pensado facer mas nunca se deu a situación, nen o tempo, nen... que non se xuntaron todas as cousas necesarias para poder avanzar no proxecto. Así que vou comezar con este primeiro vídeo, aínda que estou aquí confinado, nunha das antiguas delimitacións da antiga Galaequia. Estou nas terras de Coimbra actualmente. Pois non teño tampouco nen os meios técnicos, nen habilidades, nen coñecimentos para facer editados especiais deste vídeo, en nada. Espero que teña cualidade suficiente para que se me poida ver e ouvir. Con iso xa me parecería dabondo nun primeiro momento. E ben, como é o primeiro vídeo que vou facer, vou comezar falando dun artigo que acabo de ler agora mesmo de Mario Regueira, porque vin un comentario dun colega meu, Arturo Novo, no Facebook, que comentaba propiamente este artigo, e entón eu quero un pouco reflexionar un pouco sobre que é o que nos quere dicer Mario Regueira co seu artigo e que entende Arturo Novo, non? Ben, este artigo do que estou a falar, tentarei colar aí na descripción a ligazón para que o poidades ver, é un artigo que fala sobre as normativas do galego, un debate que se está, pois, digamos, que está a reviver, que está a voltar de novo por causa do Día das Letras Galegas, que finalmente lle dedicaran a Ricardo Carballo Calero. Ben, este debate, un debate que xa estivo, que tivo, digamos, pois, suceso nas décadas de 70, 80, pois, sobre todo nesta última, ten a ver co seguinte. Vou tentar, de alguma forma, resumilo, porque cualquier persoa que estexa a ver este vídeo que non sexa daqui, ou que sexa daqui e non teña coñecimentos do que aconteceu, poida situarse un pouco no asunto. Que acontece coa norma do galego? O galego, a diferenza de outras moitas linguas, ten unha norma aplicada públicamente, autonomicamente, da que se ocupa a Real Academia Galega e o Instituto da Lingua Galega. Esta norma data nos seus inicios da década de 70. As primeiras normas do galego son moito tardías e son de 1970 e 1971. Son unhas normas super básicas. Aínda que xa se tiña falado de normas do galego con anterioridade, xa que no Seminario de Estudos Galegos xa se tiña falado de, pois iso, unha unificación de normas do galego e demais, que tivo un par de versións, unha primeira máis temperada, unha segunda xa na época da guerra, que máis ou menos, penso que é do ano 36, debe ser do ano da guerra. Eran unhas pautas primeiras, unhas ideas moito básicas, que posteriormente se materializaron xa dun xeito mellor en 1970, pasado todo o conflito e toda a problemática que del derivou. Falando disto, vou recomendar o libro de Mario Regueira, que teño aquí, como podedes ver, pois narrativa e imaginario nacional na reconstrución do campo literario de posguerra, 36 ou 66. Un libro moito interesante que publicou aquí Mario Regueira e o qual estou a ler agora mesmo, ainda non acabei. Estou a dedicarlle estes tempos libres que teño para ir facendo así unha leitura de vez en cando. Neste libro há cousas bastante interesantes. Un libro que de momento pois conta moito un pouco, é dicir, non pensedes que aquí non se pode ir moito máis para alén disto, porque son
máis de 300 páxinas de libro, que é un resumo da súa tese, segundo me comentou. E claro, non pode aprofundar moitísimo máis en certas cousas que poderían ser aprofundadas e a outros detalles. Por exemplo, cando fala de Fingoi, e de que Ricardo Carballo Calero foi profesor en Fingoi, non di que foi director do lugar tamén, do colexio, cousa que é bastante relevante, porque tivo moitos cargos de peso, digamos, dirixir todo o asunto, desde as sombras, porque estaba banido por ter ser represariado e demais, hai cousas que se poderían acrecentar. Mas está genial o libro, estou a lelo, estou bastante contente, recoméndolo. Non vou continuar por este camiño, senón non acabaría na vida, non? Estas primeiras normas, como vos dicía, do galego, 1970-1971, primeiro normas ortográficas, logo ortográficas e morfolóxicas, terán unha continuidade no tempo, que se irán, digamos, incrementando cousas nesas normas. Estas primeiras foron redixidas por Ricardo Carballo Calero, ese mesmo do que falamos constantemente, porque é quen se lle dedica o Día das Letras Galegas este ano, 2020, que temos aínda por ver se vai ampliar a 2021 esta homenaxe, porque moita xente, moitas asociacións e demais, que están a pedir que se lle amplíe este día seu para máis, porque como estamos todos confinados, está claro que non vai ser o mesmo recibimento cultural, non se van facer eses eventos nas rúas tan necesarios para visualizar, non? Para facer visível esa imaxe, esa obra de Ricardo Carballo. Ademais, temos de comentar a problemática de que as súas obras prácticamente nada foi reeditado, entón a xente non ten acceso á obra do autor. É durísimo dicir isto, non? É como vanlle dedicar o Día das Letras Galegas e a metade da súa obra ou máis non está disponível para que poidamos ler. É moi duro, mas é unha cousa que acontece. A cultura galega non está no seu mellor e tampouco podemos falar de termos esa sorte de contar con todo ese material superinteresante, que neste caso Carballo Calero é inmenso, é un material inmenso, ten unha obra incrível, mas disto podedes ler hai diversas publicacións onde se fala, hai varias biografías sobre Carballo, unha de Rabuñal, outro Enrique da Costa, eu propio teño unha que publiquei na editora Eirindo, etcétera, etcétera, e aí podedes aprender moitísimo sobre a vida e a obra de Ricardo Carballo Calero, que penso que é fundamental para entendermos a situación do galego actual. Mas, como decía, que estou dando moitas voltas, a norma do galego, partimos destas normas 70-71, normas chamadas nomiga, nestas normas comentaban que, segundo se fose avanzando no coñecimento do galego, habría un achegamento á súa variedade portuguesa, non? O que ven sendo, o portugués de Portugal, ou supoño que tamén se podería tomar como referente do Brasil ou de cualquier outro lugar onde se fala a nosa lingua, non? Porque todo ao final son variantes do mesmo romance. E como podedes ver, eu xa me estou a posicionar nun lugar, non? Eu estou a posicionarme nun lugar de que a miña lingua é falada en todos os continentes e non há un problema de comunicación. Eu todos os días estou a falar e a me escrever con xente do Brasil, de Mozambique, etcétera, etcétera. Non teño problema, mas agora estou en Portugal, eu falo tal cual, sen ter de esforzarme de ningún xeito, falo con portugueses, non teño problema ningún, falo a miña lingua, entendo perfeitamente o que falan eles, considero que é outra variante dela. A única problemática existente é falta de comunicación. Se non tes ese costume de falar e de ouvir, é difícil que te poidas comunicar. Igual que para nós sería facilísimo agora mesmo comunicarnos con xente do sul da América que fala castellano, xa que levamos vendo telenovelas na Galiza en castellano do sul da América e deseños animados desde há décadas, pois por iso temos unha facilidade inmensa para comprendelo.
De outro xeito sería imposible, custaríanos, resultaríanos alleo. É o mesmo que nos acontece coas variantes da nosa lingua. Resultanos un bocado alleo porque non estamos acostumados, non temos costume de ouvir e de ler nesas variedades da nosa lingua. Ben, mas desviándome de novo, porque vou botar todo o vídeo completo desviándome, estas normas que dicían de achegarnos ao portugués realmente non están a funcionar como nun momento se tiña dito. Que dicía Carballo, que dicía Ricardo Carballo Calero sobre este asunto? Carballo dicía que segundo a situación sociopolítica, segundo esta fose mudando e avanzando desde o franquismo, iríase facilitando esa transferencia, ese achegamento do galego ás súas variedades. Por que digo isto? Por que lembro estas palabras de Ricardo Carballo Calero? Porque, como vos comentaba, Mario Regueira ten este artigo no que comenta que as normas e todo ese debate, toda esa problemática é ideolóxica, é política. Ben, Carballo Calero está tamén a dicernos algo importante. Está a comunicarnos que as políticas entorpecen, dificultan ese achegamento do galego á súa raíz galaico-portuguesa. E como sabedes, ou se non conto polo Ricardo Carballo Calero, mantiña pois toda esa, digamos, liña de pensamento que se viña arrastando do galeguismo, da necesidade de achegármonos ao tronco común galaico-portugués, cousa que tamén comenta Enrico Monteagudo nun dos vídeos que aparecen recentemente na net, de dicas que se chamaba o canal xa cho digo eu, ou algo si era, que me perdoe, que teño unha memoria fatal para os nomes destas cousas. Aí aparecía tamén el refletindo nesa necesidade do galeguismo que reiteraban de achegamento á rama común, que xa ten dito en diversas ocasións, por exemplo, Castelao, un dos nosos máximos referentes da literatura. A lingua vai alén das fronteiras, a nosa lingua florece en Portugal, etc, etc, etc. Todo vai nese sentido. Ben, mas chegado un momento, 1982, prodúcese un camiño inverso, que xa poderíamos falar del desde 1971. Eu vou vos explicar por qué. En 1971 saen esas segundas normas da Real Academia Galega, que son redixidas por Ricardo Carballo Calero, mas nese mesmo ano nace o Instituto da Lingua Galega, no ano 71. E este instituto, comandado por un asturiano, Constantino García, decide crear uns manuais para ensinar galego, os que ele chamaba de gallego, non? O gallego 1, gallego 2 e gallego 3, ou algo así lle chamaba os manuais estes. Os manuais que tencionaban levar a lingua galega ao ensino. Que acontece con estes manuais? Que baten frontalmente coas normas estipuladas pola Real Academia Galega. Entre elas, dicer que os plurais, por exemplo, en vez de ser animais, animales, outras cuantas cousas máis que, con sorte, foran mudando logo en posteriores edicións destes libros. E é curioso, porque, como dicían xa nalgúns escritos, penso que mesmo Freixeiro Mato ten comentado de que este señor asturiano non tiña coñecimentos de galego. Chegou a Galiza, e o seu coñecimento era cero, e deronlle as posibilidades de basicamente normativizar a nosa lingua. Ben, que acontece con estas primeiras normas do galego, do 70, 71, estas normas posteriores, as dicas, os libros de traballo en galego, ademais, que foron criados, todo iso que naceu nesa década, na década de 70, todo toma como base o castellano, para o galego, para crear a súa ortografía,
diversas solucións que há nestas primeiras normas, todo está tomando en base o castellano. Ben, por que acontece isto? Porque o coñecemento que había do galego, xa na época daquela, non era moito bon, e xa con anterioridade xa non vos quero comentar. Había moito pouco coñecemento. Reparemos en que logo dos séculos escuros, en que o galego non se podía nin escrever, e prácticamente, pois, en certas estancias non se podía falar, e o galego non tiña unha escrita. Desde o medievo perdeu a escrita. E entón, as persoas galegas, ainda que conservaron a lingua falando, como se estaba a conservar até hoxe, porque hoxe o galego está a caer, está a ser totalmente erradicado, porque as familias, en primeiro lugar, culpáveis primeiras, non están a transmitir a nosa lingua. Entón, o galego está perdendo a transmisión interxeracional e está a desaparecer por causa diso. Estaremos prácticamente xa nun 50% de persoas que falan galego na Galiza, cando há un par de séculos, ou tres, século XVIII, máis ou menos, século XVIII, falaba o 90% da populación, aproximadamente, agora temos un 50%. Entón, estamos a ver que camiño levamos, non? Levamos un camiño que é, pois, de perda absoluta da nosa lingua. Mas non me quero deter con isto. O que vos estaba comentando é que non había coñecimentos de galego. O galego era un descoñecido a nivel escrito. Non se escribía. Nada. Entón, a alfabetización chegou a nós co castellano. Ensinábase a escrever en castellano. Só en castellano. Ben, qual foi o problema disto? É que as persoas galegas comezaron a escrever en castellano. Non sabían escrever na nosa lingua, porque non había ensino na nosa lingua. Entón, estas persoas primeiras que querían escrever en galego tomaron como base o castellano. Por exemplo, Rosalía de Castro, por exemplo, Curros, todos os autores do Renacemento e ademais, para diante, utilizaran pois os seus coñecementos de castellano para intentar escrever en galego. Por iso, cada un escrevía dunha forma diferente. Ninguén escribía igual un do que outro porque non existían normas de galego. Con isto que vos quero dicer, voltando de novo aos vídeos estes das dicas onde saía Monteagudo, falaba aí de que a norma da Real Academia Galega tiña un factor identitario. Aquí poderíamos metelo tamén dentro do artigo do Mario Regueira, que sería a idea do identitario. O identitario tamén parte da ideoloxía e tamén parte da política. Cada un identifícase con certas cousas a partir da súa conformación ideolóxica e do contexto político e demais. Entón, se estamos a falar de identidade, cada un terá a súa, e como pobo teremos unha entre aspas, porque como xa vemos, o galego está a desaparecer, a nosa sociedade está a mudar constantemente, entón o que consideramos como identidade nosa varía moitísimo. Entón, eu non me atrevería a dicer que hoxe en día há unha identidade galega, xeral. Non vexo esa identidade. Non vexo que haxa unha maioría da populación que se identifique con certos valores que teña unha identidade conformada igual, cos mesmos valores e con todo igual. Mas non me vou deter con isto. Que quero dicer? Identidade. A relevancia da identidade dentro de todo este contexto. Como nos identificamos? Entón, há unha asociación desde a Real Academia Galega, Monteagudo, nomeadamente, en que din que a norma da Real Academia Galega identifícase máis identitariamente co galego. E non sei con que galego, porque logo falan de galego tradicional, mas como xa teño comentado, o Castelao e as grandes figuras do galeguismo falaban de identidade galego-portuguesa constantemente. Entón, non entendo exactamente que se refire con identidade galega. Que entende el por identidade galega? Se a identidade relaxada e axeitada ao regime
do franquismo, que, por exemplo, comenta moi ben aquí Mario Regueira neste libro, que debería desbotarlle un ollo, insisto, non me paga por facerlle publicidade, mas estou achando superinteresante o asunto, unha adaptación ao regime imperante durante o franquismo e ao axeitamento a certas estruturas do sistema nese momento que até hoxe, pois, máis ou menos pervive dun xeito máis relaxado, mas que me permito dicer, na miña humilde opinión, que non acabou de desaparecer isto, estamos aínda cabalgando, traballando sobre un terreno que non está completamente sólido. Non sei se se refere a ese axeitamento ou ao anterior galeguismo. Non sei se se refere ao galeguismo de interior, axeitado ao regime, ou ao de exterior, representado por Castelao, ou mesmo que poderíamos estender a Guerra da Cal ou a outros. Ben, a cuestión identitaria, fundamental, que vos quero ir reiterando neste vídeo, que vou traballando sobre a marcha, non teño guión, non teño nada, estou falando esbardallando, como se chama o propio canal, non? Sobre a marcha, vou contando todo o asunto. Ben, continuo co das normas, que vou incorporando estes detalles sobre este libro, sobre o artigo de Mario Regueira. Que acontece coas normas? Nesa década de 70, depois de publicar esas normas de 70-71, prodúcese unha xuntanza, pide a Xunta Autonómica a Ricardo Carballo Calero que elabore unhas normas que teñan como utilidade, pois, ser utilizadas nun futuro nas institucións, digamos, nas institucións galegas, a nivel autonómico institucional. Entón, Carballo xunta diversos filólogos, figuras relevantes de Santiago de Compostela para elaborar unhas normas que vayan ser utilizadas neste contexto. Ben, que acontece? De aí, Carballo, xunto coa equipa, conclúen, e isto digo, pois estaban todos de acordo, era unánime, en que há dúas normas realmente. Unha que tomaría como base a fala coloquial e a fonoloxía, que sería a posición do Instituto da Lingua Galega, ese que vos comentei, criado no 71, e outra que tomaría como referente, pois, a nosa historia lingüística e, por tanto, o que lle chamarían a etimoloxía e demais. Ben, existen dúas normas. E Carballo dicía, saiu dali e dixo que el non ia escoller ninguna desas dúas normas porque se el escollía unha, a outra sería banida automáticamente e as persoas que utilizaban con hábito terían problemas para continuar expresándose con esa escrita. Ese sería o famoso binormativismo xa desde os tempos de Ricardo Carballo Calero, aínda que retomados hoxe pola Asociación Galega da Lingua, a GAL. Ben, que acontece? Iso é no ano 79, cando se produce esta xuntanza. Esta comisión lingüística é establecida nese ano. E no ano 82, unha das persoas, un dos vultos, un dos máis recoñecidos, xa de antes, podemos decir, dos tempos xa do Seminario de Estudos Galegos, compañeiro de Ricardo Carballo Calero, o señor Filgueira Valverde, que posteriormente se axeitará ao regime político franquista, que será alcalde, mesmo se non lembro mal, de Pontevedra, e que ten postos interesantes, uns lugares interesantes e relevantes, porque penso que mesmo aquí comenta Mario Regueira no seu libro, que está dentro de Bibliófilos Gallegos, editora nacida durante eses tempos do franquismo, estaba como un das persoas, un cargo relevante que
escollían os gañadores dos concursos e demais. No concurso, por lo menos, da narrativa en que gañou A xente da barreira en 1949, obra de Ricardo Carballo Calero, primeira novela de posguerra en galego. Ben, entón este señor, Filgueira Valverde, que estaba logo da comisión esa lingüística, estaba entre un grupo de persoas que comento xa na biografía que vos dixen antes, non? A bibliografía que publiquei en Irindo, Ricardo Carballo Calero, unha vida pola Galiza e o galego, un pisca-pisca os de pisca-pisca, non no sentido dos carros, senón un piscar de ollos para os de Fundación Artabria e ese grande traballo que están a facer, lembrando Ricardo Carballo Calero constantemente cos diversos cartaces, eventos, publicacións e demais, que tomei como referente un dos seus pequenos traballos de Ricardo Carballo Calero, unha vida polo galego e a Galiza, penso. Eu dinlle a volta porque gostei inmenso do seu traballo, gostei inmenso do título e da idea, que partido totalmente con eles. Ben, deixando ao lado isto que me estou a entreter de novo, porque teño estas manías, continuo co asunto. Filgueira Valverde está fai parte dun segundo grupo que revisará esas resolucións da comisión e demais, e parece ser que non gostou moito desa solución que se deu, desa dupla norma, e decidiu, pois, impor a norma que a él lle parecía, que é coincidente coa actual da Real Academia Galega, con pequenas mudanzas que se formularon posteriormente que comentarei pois a seguir. Ben, o asunto é o seguinte. Filgueira Valverde leva as normas que toman como base o castellano e que teñen criterios, como xa vos comentei, que toman como base a lingua coloquial, a fonoloxía, e fican excluídas as que utilizan o criterio filolóxico de Ricardo Carballo Calero e etimolóxico, e que teñen como base a escrita galega última que se conservaba, que era a escrita do galego-portugués medieval, e axeitándoa a época en que se estaba a viver nese momento. Ben, dito isto, fican establecidas deste modo en 1982 esas normas que xa aparecen co Instituto da Lingua Galega por cima do Real Academia Galega, que era a única que tiña feito as anteriores. Entón, de alguma forma, parece que o Instituto da Lingua Galega xa ten máis poder que a Real Academia Galega, que, por certo, tiña dentro da súa base a don Ricardo Carballo Calero, primeiro catedrático en Lingua e Literatura Galega da Universidade de Santiago de Compostela, eminencia e coñecedor de todo o que se estaba a facer na universidade, xa que se tomaban como base todos os seus materiais, que non había outros. Foi o que deu as primeiras bases científicas e demais para estudar a nosa literatura e a nosa lingua. É tamén o que elaborou a gramática elemental del gallego común e demais, unha das gramáticas máis relevantes da época, 7 edicións e das máis vendidas nese momento. É fundamental. E temos todo iso de base xunto coa súa historia da literatura galega contemporánea, que darán pois, ese comezo a todos os estudos do galego. Ben, non me deteño aí. Carballo fica a un lado, manda Constantino García, como xa vos dicía, manda o Instituto da Lingua Galega, como xa aparece tamén mencionado nun libro de Freixeiro Mato, Epítome de Gramática Galega, penso que era, ou algo así era o nome, penso que de Carrea, Loarellos ou algo disto, 2017, non lembro agora de memoria, pois non teño a má o asunto. Libro moito interesante, bastante recomendable tamén. Ben, continuo. Nese ano fican establecidas esas normas. E logo, en 2003, din que abren un pouco a mão para incluir algunhas opcións que eran indicadas polo lado
reintegracionista, entre aspas, que sería o do etimolóxico. Entón podemos dividir entre isolacionistas, que son os que manteñen un criterio escollido polo ILGA, Filgueira Valverde e demais, e a Real Academia Galega no segundo plano, e logo, por outra parte, teríamos o reintegracionista que mantén o pensamento e as ideas de achegamento galego-portuguesas que viñan xa do galeguismo de preguerra e continuadas por don Ricardo Carballo Calero. Logo, nesas normas axeitadas de 2003 non permitiron prácticamente nada, a acentuación estaba fixada e demais, e non había máis que unhas cousas minúsculas, unhas duplicidades que permitiron, sufixos tipo ería, aría, ble, bel, etc., que xa estaban dentro da nosa tradición escrita, máis que foran banidos de alguma maneira por esas primeiras normas, porque só escollían o que era coincidente co castellano, curiosamente, e logo permitían esta segunda forma, que estaba tamén no galego e que coincide co portugués, curiosamente. Ben, isto foi o único que se permitiu facer nese 2003. A partir de aí, até hoxe en día, prácticamente sen mudanza algunha, mantense esas normas que lle chaman de oficiais, aínda que non sei por que lle chaman oficiais, porque o que é oficial é o galego. Segundo a documentación legislativa pertinente, o galego é lingua oficial, mas non existe unha normativa oficial, unha norma oficial. Mas eles gostan de se chamar oficiais, e mesmo hai quen lle chama de normativos, sendo ridículo, porque normativo evidencia que existe unha norma e normas existían as dúas, tanto a isolacionista como a reintegracionista desde o primeiro momento, porque, por que podedes ver, son dun tempo. Ben, e, por tanto, este é o establecimento das normas e esta foi a problemática que existiu e que existe hoxe en día. Esas dúas normas en convivencia, mas en unha convivencia que non está en igualdade. Ben, a isto remete o artigo, como vos dicía, de Mario Regueira, e a problemática está en que dicía o meu compañeiro e amigo Arturo Novo, que se queixaba e dicía que sí, que aí hai algo político por detrás, hai algo ideolóxico, mas simultaneamente tamén há un problema que é de base científica. O galego, segundo dicía meu compañeiro, eu concordo totalmente, non pode partir da base dunha lingua allea. Entendámonos, tendo os nosos coñecimentos que temos agora mesmo, dito que dicían as normas primeiras de 70 da Real Academia Galega, había que buscar ese chegamento ao galego portugués. E ese chegamento detívose e non se fixo máis. Unha demostración disto é que recalcaban nun artigo do Portal Galego da Lingua, non lembro agora mesmo de quen era a autoría este artigo, que asinaban moito ben, que as últimas tabelas de elementos químicos que foran publicadas por aí, en galego, supostamente, como hai pois, por así dicelo, unha falta de material científico na nosa lingua, deberíamos tomar como referente o portugués, que é o que dicían as normas do galego, as nomiga. Mas resulta que, en vez de tomalas como referente, fixeron o contrario o que se falaba, que foi establecer, pois, en vez de tabelas, pois penso que era táboa, en vez de utilizar termos como oxíxeno, que aquí en Portugal pronuncian oxixenio, eles poñen oxíxeno dunha forma vulgar, teñen a manía de eliminar todos os cultismos representativos do xis, non sei por qué, ese pronunciación x, elimínana, dentro de nada dirán sexo, en vez de sexo, supoño, non sei. O caso é que oxíxeno pasa a ser oxíxeno, exixir pasa a ser exixir, etc. Fan escollas que son totalmente contrarias ao resto das solucións coincidentes coa nosa lingua galego-portuguesa. En exixir há unha permisión, neste sentido permiten polo con xis, ainda que eles poñen sempre con ese, etc. Ben,
Que vos quero dicer? Que non se está a cumprir o que eles mesmos din nas súas normas, non há unhas pautas, non há uns criterios, non funciona. Cando non há pautas nin criterios non pode funcionar ben. Eu teño que me situar no lugar onde estou e non podo ser neutral. Para iso temos outras persoas máis capacitadas do que eu son crítico e non podo ser neutral cando non há criterios, están fallando por todas partes. E se fallase algún criterio nas normas que utilizo eu normalmente, tamén sería o primeiro en chamar a atención por non entendelo, porque eu pretendo entender que é o que acontece coa miña lingua e por que é que teño de escrevela de determinada maneira. Pronto, comentado isto, comentado o asunto do libro de Mario Regueira, vou concluir este enorme vídeo inicial. Non sei se alguén será capaz de ouvir isto, porque é unha animalada, e non teño nin idea de como vou facer os vídeos, supoño que máis curto será mellor, xa irei mellorando co tempo, se o conseguir, claro. Ben, deixo este vídeo para que a xente reflexione. Non me interesa a min me impor ningún tipo de dogma, non vou dicer que a miña escolla é a mellor, terá erros, terá fallos, a outra tamén os ten porque os vexo por todos lados. O mellor sería o que dixo Carballo Calero nun momento, que é abrir a mao e permitir que cada un utiliza a norma que considerar e que lle veña mellor. E acabamos. Permitir todas as dúas formas, eliminamos problemas, abrimos liberdade para todos, que cada un manteña a ideoloxía, segundo comentamos, non? Que iso é unha ideoloxía por detrás que lle conveña, non? Que está sempre por aí, porque cada un busca uns criterios que nen sempre acaba mantendo. Entón, pois, eu digo polo dese xeito, eu estou claramente con Carballo Calero, abrir a mao tamén pois, na súa escolla. Podo estar en completa, digamos, que podo estar completamente de acordo en que cada un teña as súas posibilidades, escolla a súa opción, e ao mesmo tempo tamén podo ter a posibilidade de eu ter a miña preferencia, que é o que tiña Carballo tamén. En ese sentido, eu abriría a mao para todos e ao mesmo tempo, pois iso, teño a miña opción particular que estou a defender e que defenderei e defendo de momento. Non descarto, porque nunca se pode descartar que unha persoa mude de idea, sempre cando sexan capaces de me convencer con argumentos sólidos e que me convenzan de que realmente hai outro camiño mellor do que este, que eu non o vexo. Porque desde que mudei por o integracionismo non o vexo, e non hai moito que mudei por este camiño. Noutros vídeos falarei máis devagar da miña posición e, pois, deixad os vosos comentarios por aí, que vos parece este asunto ou das ideoloxías que están por detrás das escollas, das normas, que é máis ideolóxico escoller a ortografía dunha lingua alleia que está a sustituir a túa para tomalo como referente para elaborar a escrita da túa lingua e tomar como referente a escrita de autores que non coñecían a escrita da súa lingua e que utilizaban o castellano como base, utilizar iso como referente para escrever, ou utilizar unha escrita que ten o seu xermolo na nosa historia medieval e aproximando ao actual portugués, que non deixa de ser a mesma norma nosa, só que modificada e actualizada e mantida na parte sul, extra política, de aí o político e ideolóxico, non? A nosa lingua mantense viva fora da nosa terra, noutros lugares que están baixo outros entes políticos. De aí que a política estexa constantemente por cima de nós. Nos estamos nun estado que nos deixa facer até certo ponto e que nos impede facer até certo ponto. Entón, a nosa lingua vese coartada e impedida en moitos sentidos. Entón, digo-vos iso, que é máis científico, que é máis ideolóxico, até onde chega a política, até onde chega o estudo filolóxico. Deixo-vos espazo libre para comentar. E eu, pois, xa vos digo, non teño a verdade absoluta, mas teño a miña opinión e teño os meus coñecimentos, como moita xente, e entón deixo-vos isto por aquí. Saúdos a todos, moita forza, e moito ánimo ca COVID-19, que estamos aquí fechados a ver se saímos nunha destas. Veña, ata loguiño.